Neste Nadal estes pequenos lucenses pasan as vacacións reciclando agasallos. Fíxense que sinxelo é crear unha mariposa como esta. La hice con el palo, dos así en la boca con un hilo, hojas y así como garbanzos, por ejemplo. Elixen elementos naturais como mundas de laranxa, palla ou paos para facer auténticas decoracións. Saen guirnaldas como esta, colgantes ou xa o ven, cadros cun toque diferente. E todo pasando Fenomenal, que gustame moito facer manualidades, estar co resto da xente, co resto dos nenos. Son moi divertidas. É o campamento de Nadal de Revolta Natural que organiza a Deputación para concienciar nestas idades entre 5 a 12 anos na preservación dos recursos naturais. A dinámica que nos queremos seguir é que eles descubran todo o valor que ten a natureza e lles damos varias ideas. As profes dan as ideas e eles poñen a mañá e a creatividade. Una mariposa enrollando hilo, pegando el principio y luego sigo enrollando. Una balsa, primero enrollo esto y empiezo a enrollar otros palos. Entonces queda una balsa. Algúns como Brais prefiren pintar antes o boceto do seu deseño. Debuxa un tipique, A cazar os indios. pero lonxe de tan altas aspiracións, remata este arco, de indio claro. A vindeira semana comeza a segunda fase do obradoiro que se desenvolverá ata despois de Reis en horario de mañá e tarde. E a segunda é cando empezaremos a traballar con tetrabricks, con latas, con botos de yogur, con chapas, con tapóns, con todo o que se nos ocurra que botamos o lixo normal. Os nenos que queran participar están a tempo. Os seus pais poden anotalos mesmo ata o día anterior ao remate do campamento. Só é preciso rechear un formulario na web da Deputación.